4 patacas custaron 45 céntimos. Media dúcia de ovos non ecolóxicos custaron 1,75. Unha botella de aceite de xirasol costou 1,55. O custo final da compra foi de 3,75. Están as patatas ecolóxicas, que costan 2,65. Aquí onde está o aceite ecolóxico, que podes ver que costa 5,99 e 6,20. Aquí onde están os ovos ecolóxicos, xa sexan de 2 euros ou de 2,55. O custo final da compra foi de 12,62. Esto sabe fatal, ¿eh? Pues no sé. ¿Qué le cabe? A primera industrial, a segunda de la fase. Sí. Ay, mi mamá, Victoria. Mi mamá, qué carga. A primeira é industrial e a segunda é ecolóxica. Sí. É que a primeira sabe.